Bienvenidos a nuestro telejornal. Hoxe temos un programa especial polo Día Internacional da Paz. Imos honrar a Leima Roberta Wolf. Conectamos coa nosa reporteira Valerie, na Praza Maior. Compañeiro, aquí temos a protesta pacífica en honra a Leima. Hola, rapaces. A ver canto sabedes. ¿Qué sabes sobre Leima? Naceu en Liberia en ano 1972. E as 17 anos mudouse a Monrovia cando estourou a Primeira Guerra Civil. Que fai na actualidade? Na actualidade é a directora da Rede de Mulleres pola Paz e a Solidariedade en Ghana. Que fixo? É unha activista africana pola paz. Durante a Guerra Civil axudou a nenes soldados formados por o exército de Charlie Taylor. Que creou? Creou o movimento que puxo fin á Guerra Civil, a Segunda Guerra Civil de Liberia. A quen axudou? Axudou as persoas a superar o trauma que supón unha guerra. Que pasou en 2002? En 2002 organizou a Acción Masiva pola Paz, as mulleres de Liberia. En que consiste a Acción Masiva pola Paz? Movilizou as mulleres para levar a cabo protestas pacíficas pola non violencia. Que pasou en 2003? En 2003 liderou a elección de Ellen Johnson como primeira presidenta da Nación Africana de Liberia. Por que foi premiada? Recibiu o Premio Nobel pola súa loita non violencia, polos dereitos das mulleres a participar na construción da paz. ¿Con quién compartió el premio? Junto con Ellen Johnson y Tawa con Carmen. Hasta aquí el programa. ¿Cantos a esta gente, eh? Aquí remato el programa especial por la paz y dejamos vos la última canción de Shakira.